O mar tenche que gustar, tens que ter vocación. Que pasa? Que a nosa vocación empeza xa desde pequenos. Empecé aos 13 anos, como profesional. De ir ao mar xa con 7, 8 anos iba ao mar nos veráns. Empezou xa desde moi pequeno, gustaba ir ao mar, con meu pai, con meu abuelo, con meus tíos, a ir ao muelle, a arreglar os aparellos. Os 10 anos, a 8 anos. A mala sorte que tuve eu, que me levou unha vez meu abuelo á rapeta e garfou a jamera de anguilas. E que din tan alucinado que me enganchou. Si eu xa estaba nas redes con miña nai, aquí xa a filla de Manuel está xa con el no barco. A pasión dele é pescar con caña, que non sei se va relacionado, pero... Sinto-me completo indo ao mar, gusta o que fago, pois non entendo por que non vai poder facelo o meu fillo ou miña filla. Era un barquiño moi pequeniño, de 6 metros e medio. E con eso mantuvo unha familia de 11 fillos. E non acordo fame na miña casa. Os peixes, non falas con eles, pero casi. Se non nos salen escamas é porque a piel non o permite. E xa vis mar de que cando empecé con 13 anos. Tirado por un pau, luchando en unha pelea como o mundo para traer 2 kilos de ameixa. Iso en Noruega non pasa. Se nos respetan moito por aí arriba é porque o traballo vivímolo. Que o leva dentro do corpo, creo que se lle falta o mar, falta yo todo. Hubo un retorno moi grande hacia o mar outra vez. Cando foi do boom da construción, hubo moitos mariñeiros que preferiron deixar o mar. En esa época de crisis, eu penso que quen estuvo aguantando os pueblos foi o mar. É moi rico en recursos. O peixe que é noso, eso non tes problema en vendelo. Eso é o primeiro que sale. O recurso hai que cuidalo. Criaron lombrijantes, criaron rodaballos, soltaron no mar. E a hora de todo eso vese no mar, lombrijantes, rodaballos, e ves todo eso. Temos que sementar marisco. Nós todos os días chegamos ao punto de control e nos poñen un papeliño ali co tope, pois hoxe tendes que collerse 5 kilos de japónica, un de fina e un de babosa. Hai unhas medidas. O peixe hai que traílo para terra cando vale, non en cantidades. Canto pode absorber o mercado? Tanto, pois, é o que hai que traer. Que non deixan coller o peixe, que xa fixeste o cupo, cando está o peixe no mellor para collelo, non dou entendido. Eu considero que hoxe en día a maioría do mariñeiro consta-me a min que mira polo mar. Hoxe en día vas a facer limpiezas de fondos, de estercos, de abonos, de depredadores. Desde botas, zapatos, botellas... E, bueno, todo o que se ve que é perxudicial para o medio mariño. Hai un barco que está sempre aí esperando que cheguemos para botar os residuos. Pero sí que necesitaríamos un apoio moi grande para limpiar os fondos. É a nosa vida, a dos nosos fillos, netos e a alimentación do povo. Se o respetamos, agradececho con moitas cousas, con peixes grandes, con... agradececho ao final velo o fruto de todos. Din que é de homes, pero Galicia é un sitio que a muller traballou toda a vida. Empezou na seca e despois foi a todora. A miña muller traballou todos os oficios. Que unha muller que quede embarazada pois pode coller unha baixa e estar o tempo na casa, non? Daquela iban ca barriga hasta a boca e incluso hai xente que dou no Sarrido e veu con mi niño no caldeiro. Me metí en unha fábrica, non me sentía cómoda e mi marido tenía un barco. Entonces le dije que quería ir al mar. 5 a bordo, ela no medio. Un máis e mellor que algúns. Y me encantó la libertad esa que me dio ir al mar. Foi unha das mellores experiencias que tuve, foi traballar con a muller conxunto no mar. Me encanta ver que hay mujeres que quieren ser patronas y las hay. Hay que tenerle respeto al mar, ¿eh? No miedo, porque si no, con miedo no vas a ningún sitio. O noso 100% dos ingresos é do mar. É a economía que entra na casa, tanto del como a miña. Date conta que durante todo o ano traballamos 4 días á semana, dos cales. Un día faz avería, rompe a rede, enfrían as aguas, non hai peixe. E outro día cae moito, vai barato. E ao final falo o balance e tens que sacudirte como podes. Si, é duro, pero ten algo que encanta. Hoxe en día non me imagino estar en outro traballo sin ser o mar. A miña vida foi a ir ao mar sempre. O mar, mi mar. Eso para mí sería como se me quitaras así unha perna, un brazo, a cabeza. O meu me tuve un accidente, pero ese accidente a mellor me pudo vertido en terra. Eu non lle vou dicir ao meu fillo ti xa agora non vayas máis ao mar. O mar gusta moito, anda que a veces
dache moitas cousas, pero tamén che saca demasiadas. Pero claro, os accidentes pasan, pero non podo dicir o mar no, porque o mar a nos donos todo. E todo o que teño, pois dono o mar. Que o mar non é dos marineiros. O mar é deste país. E é unha riqueza enorme para a xente do mar e para a xente do interior tamén. Un puesto de traballo no mar son 5 ou 6 en terra. Porque se o mariñeiro non trai peixe, eu non vou a traballar. As persoas que están na cofradía traballando, hai as redeiras, hai as pescantinas, hai os camioneros, hai esa fábrica de hielo. Pai, irmáns, Meus avós, Pois todos ao mar. pai, miña nai, meus Meu pai, tíos. meus Todos os irmáns. irmáns de meu avó, bisavó, tataravó. Vivimos todos. O mar é unha cadena. E como que a rede non se rompa, ao final se rompe todo. Sou unha persona de mar. Se me falta o mar, creo que faltaría todo.